Aquí hai un procedimento, vale? Que xa che digo, non estou de acordo en como se leva a cabo. Hai un procedimento que está aí, que é de participación, non de alegacións, porque non hai nada que alegar a algo que non existe. É de participación pública. Non hai alegacións. Que eu digo, non, alegacións non, porque alegar é cando hai un documento, unha proposta de plan. Pero aquí hai. O que hai é un proceso de que aporten ideas para ese futuro documento de Brooks. Entón, eu pregunto, o Concello das Pontes está cos propietarios para axudarles de todos os aspectos que se sean necesarios, sexa desde o punto de vista forestal como desde o punto de vista legal, apoiando os propietarios para elevar a Xunta de Galicia as súas inquedanzas ou as súas aportacións. Perfecto. Para finalizar, como veño facendo desde maio de 2015, tres logros. Robo deste goberno municipal que se poña a traballar nun plan industrial, que se poña a traballar nun plan de emprego e que se poña a traballar para que sexa unha realidade antes do que parecía estimar o Concello de Facenda, a residencia xeriátrica pública municipal. Xuntos. Bueno, pois continuando coa pregunta que comezou antes Escorido, queríamos saber por que vos voluntariamente non informastes da compra da rotopala neste pleno. Por que non aportastedes a documentación que tedes e por que non a puxestedes a nosa disposición dun xeito máis formal para debatir no pleno, dada a importancia das nosas palabras, dada a importancia e trascendencia que ten esta compra para o municipio. Pois tedes toda a información a vosa disposición. É unha compra que se fixo, obviamente, con unha memoria explicando cales son os motivos polos que se leva a cabo, cales son as consideracións deste grupo de goberno respecto de por que procedíamos á compra desa rotopala e porque é algo que se ven falando de facernos da adquisición desa rotopala, pois creo que uns 5 anos, 6, probablemente máis, non? E que ademais se lle demandou a este Concello por parte de veciños e de asociacións en concreto, de que se mantivera e se procurara salvagardar ese patrimonio industrial, concretamente a rotopala, como mínimo unha rotopala, e se llevan plantexando a este Concello tamén dende fai moito tempo. Creo que xa dende cando Endesa mostrou a súa intención de proceder á venda das rotopalas, que alguna, como sabedes, a vendeu, foi a outras explotacións mineiras de outros países, pois xa daquela se nos instaba dende distintos foros para que se mantivera como mínimo unha desas pezas e non se deixara que Endesa a vendera para fora e que quedara como patrimonio industrial deste Concello. O sea que, ben de lonxe, o feito de que teñades coñecemento da intención, se dixo neste pleno en infinidade de ocasións, que era a intención deste Concello facerse ca propiedade dunha desas rotopalas, se falou en moitas ocasións e creo que era de coñecemento xeral. Se dixo tamén na prensa, Manolo, que antes recurría tanto ás noticias da prensa, pois tamén se dixo en varias ocasións na prensa, tamén cando se falaba do inicio do proxecto dese Museo da Minería, se falaba da rotopala e se falaba tamén de outros elementos que queríamos que quedaran en posesión deste Concello para poder expoñer nese futuro Museo da Minería. E respecto da documentación que levou a cabo, que se levou a cabo, o expediente que se levou a cabo para a adquisición desta rotopala, pois tedelo a vosa disposición, non se oculta nada, porque non se vos dixo, é certo, non te chamei, non che dixen nin eu, nin ningún dos meus compañeros, María, vamos a comprar a rotopala, é certo, pero tamén é certo que esta documentación a vosa disposición é que era algo
que coñecíades dende fai anos que se sabía a intención deste grupo de goberno de non permitir que todas as rotopalas foran dinamitadas, foran achatarradas, sino que a intención clara e concreta era de conservar unha desas rotopalas como patrimonio industrial das Pontes. De acordo. Nós vimos a documentación na plataforma de contratos da página web do Concello, pero moita xente das Pontes non sabe que existe ese apartado no que se pode mirar. Nós xa demos a nosa opinión, a nosa valoración na nosa página web, que tamén se pode mirar, tamén se poden consultar esos documentos. Queríamos, para dar información aos vecinos, analizar o contrato de adquisición da rotopala. Di na cláusula segunda: transmisión en condicións de fora de servicio. Endesa non queda obrigada a ninguna clase de saneamento da excavadora polas súas condicións de funcionamento. O Concello recibe sen opoñer ninguna obxección ao estado en que se transmite e sen que en ningún caso caiba por el a acción de reclamación algunha fronte Endesa. Na cláusula terceira, conservación a partir da data, di: as medidas de conservación da excavadora e as medidas de seguridade que sexan necesarias para evitar accidentes da excavadora de Rodete e do seu emprazamento serán realizadas polo Concello. Ningún dos custos será solicitado a Endesa. Contraprestación, os 303.000 euros 746,30 que falabades antes, e para pagarse, antes da presentación da factura, debe formalizarse entre o Concello das Pontes e Endesa escritura pública de cesión da área emerxida da escombreira interior. Por lo tanto, vemos que aínda non existe esa escritura. Resolución do contrato: o 30 de xuño de 2018, se non se ten executado este contrato, Endesa pode disponer libremente da excavadora. Entón, a vista destas cláusulas, xúrdenos algunha dúda e queríamos saber, principalmente, quen se vai encargar deste mantemento que falades na cláusula terceira, quen se vai encargar deste mantemento e quen se vai encargar de seguridade. Bueno, está ben que leas as cláusulas. O contrato, neste caso, é público, precisamente, porque está colgado na plataforma e, bueno, calquer persona pode ter acceso a ese contrato. E se alguén non sabe manexarse para entrar na plataforma, pode vir ao Concello e pode pedilo e se lle enseña sin ningún tipo de problema. Quen vai a facer a conservación? Pois a persoa non a empresa que se contrate a tal efecto, obviamente. Non sei quen vai a ser. Haberá que velo. Si é necesario facer algún tipo de mantemento, que tampouco podo asegurar que sea necesario. O que si é necesario é facer un seguro, eso sí, que se vai a facer un seguro de responsabilidade civil e un seguro da propia maquinaria. Canto vai a custar? Pois non o sei, hai que pedir as ofertas e ver todo eso cando efectivamente sexa propiedade definitivamente do Concello. Agora mesmo non podo decirche porque aínda non é dicir, hai un contrato e hai un compromiso, pero aínda non se fixo efectivo. Non sei cal era outras preguntas que me facías. Non, que ten iba para encargar do mantemento e da seguridade. Bueno, pois esas son as respostas que... Bueno, que polo que acabas de decir, xa non son 300.000 euros, son 300.000 máis o seguro
que supoño que será anual, máis pagar a empresa que se cargue do mantemento e da seguridade. Sí, pero que ao mellor o mantemento hai que facer unha vez ao ano, nada máis. Unha vez cada 5. Ou unha vez de cada 5, nada máis. Polo de pronto o estudio que está feito é que hai que facer un mantemento cada 5 anos. Entonces, pero bueno, que en calquer caso, María, que non entendo, é dicir, vos tedes unha postura clara, que é en contra de que adquiramos esa rotopala. Pois xa está, esa é a vosa postura. A nosa é que por responsabilidade debemos evitar por todos os medios que esa rotopala acabe dinamitada e acabe achatarrada. Queremos conservar ese elemento como un elemento patrimonial industrial de As Pontes, que é o símbolo do noso pasado mineiro, do que significou e do que houbo. Vale? Entón, son partindo desa base de que non nos vamos a pôr de acordo porque vos partides de que non queredes eso, e nos consideramos que sí, e pelexamos para que quede de feito o facemos. Entón, a partir de aí, todo o demais, quero dicir, é imposible de chegar a un acordo. Ti buscarás todas as pegas que poidas, te limitarás, como non pode haber outra, o tema do mantemento, e eu te contesto polo de pronto e dos seguros. O seguro non o sei, hasta que se sepa, pois será un seguro de responsabilidade civil. En todo caso, pois non sei o que pode costar, habrá que pedir ofertas. Quen o vai a facer? Pois non o sei, non sei con que compañía se vai a contratar, precisamente hasta que se pidan ofertas. E iso non se pode facer hasta que sexa a máquina xa definitivamente propiedade do Concello. Respecto do canto van a ser os gastos de mantemento, pois temos un estudio preliminar de canto poden supoñer os gastos de mantemento. Según entenden os expertos, será suficiente con facer uns gastos, un mantemento cada 5 anos de revisión e de mantemento de algunhas das pezas. Pouco máis, é dicir, que en todo caso, quen o vai a facer? Pois non o sei, unha vez que sexa propiedade, pois haberá que sacar tamén a contratación, ese servicio, cando sexa preceptivo facer ese mantemento. Alguna pregunta máis? Sí. A ver, a nosa postura é sempre a favor da conservación do patrimonio industrial que hai neste concello, pero creemos que debería de ser Endesa quen o cedera e quen, polo menos, xa que se vai comprar, polo menos que se ceda nunhas condicións óptimas, que este a máquina en un estado de conservación pois mínimo, porque está, como ben decides, para enviar a chatarra. Habría que pintala e habría que reparala. Entón, deberíase de exixir a Endesa que a entregaran, cando menos, en condicións, nunhas condicións mínimas. Pero é que, mira, sabes que pasa? É que, entonces, o precio da máquina xa non sería ese tampouco. É dicir, a máquina se compra no estado actual no que se atopa. E ten un valor de tasación no estado actual no que se atopa. E é o valor ao que se fai fronte. Nada máis. Ahora, que a vosa postura sexa a de entender que non é que iso ten que regalar a Endesa, pois bueno, pois é a vosa postura. Tamén pode que sea a nosa, pero que non é posible, non é viable. E como aquí, para que haxa un acordo, ten que haber un acordo de dúas partes, en este caso, unha que é a propietaria, que é a Endesa, e outro, un interesado, que é o Concello, Endesa se nega, porque tamén decides que o fixo, igual que o fixo en outros sitios como Ponferrada, pois é mentira. Dime un elemento deste tipo que Endesa donara gratuitamente a Ponferrada, por exemplo, ao pueblo de Ponferrada, porque eu teño todos os convenios, o listado de convenios que firmou Endesa con Ponferrada, teños aquí, que os podo dar se os precisas, e non hai ningún solo convenio no que ceda unha rotopala ou que ceda un elemento deste tipo gratuitamente ao Ayuntamiento de Ponferrada, tal e como afirmades vos. Entón, repito, si o que se pretende é, para que haxa unha negociación, ten que haber dúas partes. Un propietario, neste caso que é Endesa, e un interesado, neste caso que é o Concello, con ese interés de que non se perda
ese patrimonio e que non se desbote ese elemento industrial como referencia histórica industrial de As Pontes. E hai unha postura clara por parte de Endesa de que non vai a donar eso. Era o que lle dicía Manolo, que facemos? Deixamos que o achataran entonces ou agarramos unha pataleta e decimos a Endesa, bueno, pero que entonces non firmamos un convenio, que entonces non queremos nada. Entón, dime, cal sería a postura de Xuntos por As Pontes? Que faría Xuntos por As Pontes? Cal sería a solución? Porque claro, é que é moi fácil aquí decir, é que non negociades, é que non sabedes negociar, é que non o metichedes no convenio. A ver, dádeme unha solución. Cal sería a postura de Xuntos por As Pontes? Que faría Xuntos por As Pontes? Como negociarías tú eso? Dime. En primeiro lugar, en Ponferrada cedeu todas as instalacións, Endesa. Pero non son de Pero Ponferrada, que son de instalacións? Cubillos. Que Non son de instalacións? Ponferrada, son de Cubillos. Bueno, hola. Sí, sí. Son de Sebastián. Pero, Houbo- home, de ese teño que saber. Fai nada, fai. Deberías. Debería. Outra cousa é Pero porque non estou escoitando, para mí, non estou escoitando. Cando me toques. No mes de xullo, neste mesmo concello, na Casa do Peso, no Colegio de Santa María, houve unhas xornadas feitas por Tichi, conclusiones del 7º Congreso sobre la conservación del patrimonio industrial y la obra pública Tichi España. Vos sabedelo porque fostedes inaugurar máis pechar, pero as charlas non fostedes, que era... Home, eu fui Bueno, mira, déxate de historias, mira, estivemos nas charlas, aparte que non creo que sea eso tal, que pregunta queres facer? A ver, a que ven eso do Tichi? O director de Ponferrada, non, de Cudillos, Sí, explicou precisamente todo o que dera Endesa vale. para estar gestionando e foi unha cesión gratuita de Endesa. En E que cesión? Dime claro. nestas charlas chegaron unhas conclusións e entre as conclusións propónse como proposta que este documento pode ser descargar na página web que é dai onde collemos, o sea, está ao alcance de todo o mundo e propónse que o que se ten que facer é chegar a un acordo entre a administración pública, a empresa, as asociacións, sociedade civil, universidades e centros educativos para preservar o noso patrimonio. O que, chegando a unha negociación con a Endesa na que se involucrara no desenvolvemento desta vila do futuro logo orientado ao turismo industrial, que é o que queredes orientar, facer a partícipe facer que se interese porque senón Facer partícipe que? a Endesa que se facer a partícipe do desenvolvemento deste pobo adicado logo, como queredes encamiñar vos, ao turismo industrial. Facer a partícipe, decidele, bueno, pois, como se está facendo, poñedes de exemplo na memoria justificativa un caso que hai en Ferrópolis, que está en Alemania. Moi ben, un lago tamén parecido e, efectivamente, hai varias máquinas e unha zona onde ahora se realizan diferentes actividades. Estas máquinas non as comprou o Concello. Isto é unha sociedade de xestión, un organismo no que están involucrados varias entidades, entre elas fondos da Unión Europea, fondos do Estado alemán e fondos do Concello. E fondos participou a propia empresa, está colaborando para o desarrollo deste proxecto. Pero tú sabes como se colaborou? É que eu descoñezo exactamente se o comprou, non o comprou, se o cedeu, se non o cedeu. Eu só te estou poñendo un caso concreto. E o caso concreto é Endesa As Pontes, Enel, que se nega rotundamente a ceder esa rotopala. E o Concello ten a responsabilidade de conservala. Ou nós o entendemos así, é a nosa decisión, porque tamén forma parte da nosa responsabilidade. E, polo tanto, procuramos ver a maneira de que eso non se achatarre, como se achatarraron outras cousas. Outras rotopalas tamén, e o derrumbe de edificios, ou como tiña pensado facer tamén cas naves de Porto Roibo. Por exemplo, bueno, pois, consideramos que o que debemos de facer é
e evitar que se perda ese patrimonio industrial, no caso concreto da Rotopala, e buscamos a maneira, ante a negativa total e absoluta de Endesa, de cesión. Entón, que facemos? Encendemos unha vela ao santo e rogámoslle para que cambie de idea, porque outra cousa, a min, vale, se intentas negociar e non se negocia, chica, o sea, se hai unha negativa total e absoluta, Endesa non a dona. Non a dona. Deixamos que se perda, deixamos que se achatarre, entonces, porque claro, non vayamos a entrar a negociar. María, o peor de Cubillos é que lles van cerrar a empresa. E a central de Besós regalou ao Concello, e agora o Concello empeza a caer en cheminea e veuse nego co regalo. Cando veces as normas do teu veciño cando veces as normas do teu veciño Pois os Cubillos sabes que van cerrar a central, desgraciadamente. Non me extraña que regalen. Bueno, aquí afortunadamente non é o caso, agora temos garantizada a continuidade da central con as obras que vai a cometer e afortunadamente non é o caso, así que estamos a falar de outras cuestións, pero bueno, algunha pregunta máis? Sí. Nos non temos a culpa de que negociarades un mal convenio, tampouco temos a culpa de que lle deixedes facer a Endesa todo o que lle dá a gana. Vale. Que quede claro. E dixer a Eu non Castelao... teño a culpa tampouco da vosa ignorancia nese sentido. Sin No, insultar. é que de verdade. Falar de educación... Mira, non se trata de insultar, e se o tomáis como un insulto, pido disculpas inmediatamente. Pero é que, bueno, a que ti me chames ignorante. Pellón, estou dicindo que se o considerades un insulto, que pido disculpas inmediatamente. Non vai en ese sentido. Me refiro á falta de entendemento desta cuestión en concreto. Entón, o que non pode é acusarnos así, a lixeira, tampouco non podedes acusarnos a lixeira de que un mal convenio, de que un mal, xa o temos debatido aquí. Repito, nunca vamos a... É un mal convenio. Bueno, pero esa é a túa opinión, a nosa é outra totalmente Pois distinta. vas a respetar, igual que eu te respeto a ti. Estou che respetando, é máis, fíjate que che estou respetando, que che estou deixando falar sin turno de palabra. Vale? Repito, son pareceres que xa se discutiron aquí, vos seguides mantendo que é un mal convenio, nos entendemos que non, creemos que ademais era a nosa responsabilidade sacar adiante ese convenio, conseguir todos eses activos que eran propiedade de Endesa que volveran a ser propiedade de todos os veciños e veciñas das Pontes e se fixo ca mellor das intencións con total transparencia e con responsabilidade, que era o que se nos exixía e o que ademais se nos debe exixir por parte de todos os veciños e veciñas das Pontes. Algúna pregunta, María, que era o que iba? Faime preguntas? Sí. No, Non me descharros, faime preguntas. outro día foi o aniversario da morte de Castelao, o 7 de decembro, foi o domingo. Unha frase moi acaída dele, un dibuixo destes que facía, que eran dous vellos, e dicíalle un ao outro: vexan por nós e temos que decir que chove. E xa estamos fartos de decir que chove e de mirar para o outro lado. A pregunta, María. A pregunta, seguimos co tema, sí, porque xa apuntaba antes o Pourido. Fai un ano que se aprobou neste pleno unha moción para cobrar as eléctricas, entre outras empresas, polo uso privativo que fan do terreno público. Acabas de decir que está en Diputación tramitándose. Pois en Narón, o 1 de xaneiro de 2018 xa entrou en vigor esta ordenanza fiscal. Son o Concello da Provincia da Coruña. Cal é a pregunta, María? Que por que non vos apurades en tramitar isto? Vale, contesta, entón. Porque, como ben sabes, este tema é un tema moi técnico que hai que facer un estudio acaído para cada concello. As circunstancias non son exactamente iguais e a Diputación ten os medios técnicos e humanos para facer un borrador que poida despois vir aquí a pleno e non o tumen nos tribunais. Pois andaron fixeron ao mesmo tempo. Fixeron unha ordenanza. Claro, efectivamente, e fixeron unha ordenanza e non
non me compares con todos os respectos para Narón e para as Pontes, pero non ten nada que ver os medios técnicos humanos que ten o Concello de Narón e os que ten as Pontes, me parece difícil. En fin, cambiando de tema, temos varias queixas veciñais pola regulación do tráfico nas rúas na avenida de Vilalba e na avenida de La Habana. É un caos entre os contedores que ocupan o seu. Os vehículos que están aparcados, na maioría, case sempre, aos dous lados da estrada, e os que van circulando é un caos. Entón, que faigades cumprir as ordenanzas de tráfico, o regulamento de tráfico, e que vos ocupedes destas zonas, porque son de especial perigo. Eu veño para a avenida de Villalba e vou casi todos os días. E algún problema aí a veces, pero tampouco non é tan grande como me dís. Supoño que serán problemas puntuales en horas punta, de saída, entrada a traballar ou de problemas de circulación. De todas formas, mellorarase no compón. Efectivamente, pasarse e traslada a policía local e que regule máis o tráfico nesa zona. Mais preguntas? Outra proposta veciñal, recibimos unha queixa dun veciño porque hai unhas fincas na rúa que baixa dende a oficina, onde está a oficina de emprego hacia baixo, hacia a rotonda. Nese tramo hai dúas fincas que están sin limpar. Parece ser que xa solicitou a súa limpeza, pero que non se limpan e que considera que é o vosso deber tomar as medidas oportunas para que ou ben pedes vos ou exixades ao propietario, abriguedes detendo ao propietario e exixades que a limpe, porque está nunha zona urbana e parece ser que hai animais e maleza. Recordo completamente o caso, isto é un tema que leva o compañeiro Rebolo, pero sempre en automático, cada vez que un veciño ten unha queixa deste tipo, ben seña por maleza, ben seña por falta de limpeza, ben seña por lo que seña, automáticamente desde o Departamento de Servicios se manda a facer un informe á Policía Local. A Policía Local, en función do informe, se pon a cuestión de comunicación do veciño, creo que en dúas ocasións, hasta que limpe, e se non limpa, pois o fai o Concello e despois se lle pasa o cargo. Quer dicir, extrañame moito que se alguén ten unha queixa, digamos, non se tramite. En calquera caso, preguntarei pola zona que ti me dis, se non me das máis datos, despois se queres nos das, e o vexo. O mellor, pois, non presento, por moitas veces hai xente que se queixa, pero despois non tramita a queixa por resisto, volvo ao mismo. Cando hai un problema destos, non depende da voluntade dos que estamos aquí sentados a actuar ou non actuar, senón que entra polo registro e polo conducto adecuado, pois é o que che digo, se fa informe da policía, se lle comunica ao propietario, o propietario conoce un pouco os casos de propietarios que non actúen, pero bueno, despois se queres dar os datos e os verifico, pero é moneda corriente ese tipo de expedientes aquí neste concello. Tamén que vos aseguredes de que están correctamente pintados todos os pasos de peóns, porque hai zonas nas que non están ou non están correctamente, producen inseguridade para os viandantes, basicamente, porque están acostumados a pasar por unha zona. Estou falando da Avenida da Baixa e da Avenida de Lugo, en principio, pero, bueno, en xeral todos. Na avenida de Lugo non está pintado porque é de cotón. E na Balsa igual. Isto E non os deixa pintar. Non é noso, a Xunta, por moito que lle pides que pinte un paso de cero nun lugar determinado, che dirá si sí ou si non. Non depende. Igual que non pase unha variante ampla. A que había antes de subir a muralla, eliminaron eles. Falábamos antes dunha moción de residencia xeriátrica, aproveitando, pois queríamos preguntar polo centro de día, que, como xa sabedes, está habilitado para 30 plazas, pero só están licitadas, o sea, só están usando 16. Se estades xestionando esta ampliación das plazas na Xunta, como corresponde. Pero como é?
Eu creo que eso xa tratamos, non, aquí tamén. Eu tiñen as explicacións oportunas nunha comisión, xa non recordo, porque eso, a ver, actualmente o centro de día das Pontes está efectivamente oferta 16 plazas únicamente, sobre 30 que tería na súa totalidade. Isto vendado porque a Xunta no seu momento sacou a licitación este centro de día conjuntamente con outros 3 da comarca de Ferrol que ten adxudicado a unha empresa concesionaria. Esa empresa está prestando o servicio, en tanto en canto non remate ese contrato non pode facer unha modificación sustancial das plazas. Eu recentemente, por outro tema, unhas limitacións, especialmente do consorcio sobre as plazas do centro de día e todo ese tema, estou nunha reunión co xerente do consorcio, foi trasladado esa petición de aumento de plazas e así me trasladou que no vindeiro contrato que está a punto de finiquitar este contrato actual que teñen concesionario actual, contemplarían ese aumento de plazas. Bo día, eu quería preguntar tamén sobre as goteiras, como ben dixo Manolo nas instalacións deportivas. Pena que non esteña o concelleiro de obras, non sei se ten algún problema de saúde, espero que este ben, porque non se ve moito por aquí. Gustaríame preguntar sobre as goteiras que aparecen nos edificios, os desconchos, as unidades dos edificios públicos e sobre todo de dos, da biblioteca, que a sala de infantil xa se denunciou aquí varias veces e varios grupos, e distintos grupos, de que había que poñer caldeiros, bueno, hoxe creo que está chovendo bastante, lo comprobamos todos, sigue habendo goteiras, cando xa fai máis de un ano, 2 anos, que levamos con estes problemas endémicos, e quería saber se a Concellería de Obras ten pensado alguna vez remozar eses espazos públicos ou polo menos eses espazos nos que hai goteiras como o Mercado Vello non se realicen actividades como o Mundo Xogo que estaba no Mercado Vello con caldeiros encima de cables de electricidade, o cal non me parece unha seguridade boa para os rapaces. Bueno, repito o mismo que xa lle contestei a Manolo, repito o mismo, si é certo que hai algunha goteira no pabellón polideportivo e che dirá o concellal de deportes que hoxe non puido asistir ao pleno, está ben de salud, creo, espero, máis alá dunha gripe, creo que non vai a ser, afortunadamente. En calquer caso, que che contestará a él sobre do tema do pabellón e respecto do edificio do Mercado Vello, como sabes, o proxecto para derrumbar proceder á demolición de toda esa zona pois vaise executar este ano, co cal é certo que hai algunha deficiencia en canto ás goteiras, pero de feito xa non vai a facerse moitas máis exposicións ali, se fora necesario porque se alargara moito máis a cuestión da demolición, pois habería que arranxalas e poder utilizar o espacio igualmente. Non se deu o caso, se puido utilizar o espacio igual con esas salvedades puntuales ou con esas inconvenientes puntuales, pero pensando en que se vai a proceder a demolición agora máis pronto que tarde, o cal non se vai a cometer obras de mellora e de acondicionamento dese espacio. Ben, eu entendo que sí, que os queredes demoler e tal, pero entendo que mentras o seu uso esteña sendo efectivo que se teñe que amañar. Senón, pois habrá que buscar alguna alternativa de espacio, o que non se pode facer é levar a uns cativos con unhas videoconsolas, con aparatos electrónicos a un sitio onde están caendo goteiras e hai candeiros de agua. A miña pregunta iba para o Concelleiro de Obras, non para o Concelleiro de Deportes, que entendo que é o que se ten que ocupar do mantemento dos edificios municipais. Neste salón de plenos, por exemplo, non hai calefacción, non hai desconchos en moitos edificios públicos, non sei se é que non é policía, como ben suele dicir Toni, ou non quere ver, pero o mantemento dos edificios creo que é responsabilidade do Concelleiro de Obras. O Concelleiro de Obras non está, así que non che pode contestar tampouco que por razóns de traballo hoxe era imposible asistir.
De todas formas, che contesto eu en canto a cuestión concreta que plantexabas polo do mercado vello. Cales son os motivos de por que non se acometen obras importantes, porque seguramente aí para ter un espacio en unhas condicións óptimas habería que acometer melloras importantes e que non se vai a facer, nin está previsto que se faiga porque se vai a proceder á demolición de todo ese espacio. Que non se busquen locales alternativos, pois lle habrá que preguntar en todo caso ao Concelleiro de Deportes, que foi o que levou a cabo a organización desa actividade de Mundo Xogo, pois supoño que se se fixo aí, obviamente foi porque se mirou e non ocasionou ese tipo de molestias ou de peligros aos que ti faz referencia, non? Bueno, ao mellor non había outro sitio alternativo, se considerou que ese era o adecuado. Non o sei, cando el veña que che conteste no próximo pleno ou falas con el e que che dé máis, que che abunde nas explicacións ao respecto. Ben, as explicacións a mí nin me van nin me veñen. Eu que quero que os edificios públicos de As Pontes estén en condicións, que non haxa cubos de auga, nin desconchos, nin etcétera, etcétera. Creo que eso é responsabilidade do Concelleiro de Obras e que vos lle trasladaredes esta pregunta e o que dixen e xa o solucionará se quere. Sin duda, é unha responsabilidade non só do Concelleiro de Obras, é unha responsabilidade de todos, non? Creo que este grupo de goberno, se algo leva feito, é precisamente recuperación de espacios públicos, recuperación e mellora de edificios municipales, que se leva invertido moito diñeiro precisamente en recuperar espacios que estaban totalmente abandonados, totalmente deteriorados, e non quero poñer exemplos que son sobradamente coñecidos como a estación de autobuses, por exemplo, ou outros espacios tamén coñecidos por todos, dende locales de antiguas escuelas unitarias, pasando, en fin, non vou a facer agora a retaila, pero, bueno, na medida do posible, sempre que surge algún inconveniente ou algún deterioro en algún espacio público, procuramos, lóxicamente, darlle unha rápida solución. Ben, xa que falamos de edificios abandonados, gostaríame falar da Casa de Enerxía. Houve un proxecto de Casa de Xuventude que pena que non este existe tampouco, un intento de colaboración coa xuventude de Rapaza de Trapón, que xa deben de ser bastante maiores. Bueno, non sei que houve outras propostas porque me fixeron chegar de utilizar ese edificio para facer talleres, para facer distintas historias. Quero saber por que ese edificio sigue a estar infrautilizado con unha FAEPAC que o único que usa son 5 metros cadrados, é un edificio enorme, porque non hai nada ali, nin se segueu co proxecto da Casa da Xuventude, se é que o levamos ou se é que o tedes. Que pasa con ese edificio? Canto tempo hai que non vas por ali? Eu vou... paso por ali, non te importa. Vixe un simulador? Vixe un simulador que se meteu ali? O simulador que había da central térmica? Vixe un simulador? Está anunciado en algún sitio. Está metido. Na casa está dentro, sí, pero está anunciado. Está ben metido. E van vir cuadros do Dina para ali, vai se dedicar a casa da vai ser o Museo da Minería ao final. Non, vai ser a casa de Enerxía. Vai ver o simulador. Vale, eu se venha para preguntar o que hai. Non tens por que preguntarme se vou por ali ou deixo de ir por ali. Preguntei se for. Non, porque eso de dicir... Non fun fai un ano, cando intento de facer algo ali, pero non... Pois vou dar unha volta. Volverei. Se queres. Se ti mandas. No. Te iba a decir, bueno... de todas formas... É igual, non tedes nada, non máis que metiste ali o chatarra dende. Podoche contestar, como chatarra? Peñón, podoche contestar. O proxecto aquel para a Casa da Xuventude efectivamente non se levou a cabo e a Casa da Enerxía agora, como che di Toñín, estamos pendientes de algunhas cuestións, pero polo de pronto estáse dotando de algún contenido. A FAEPAC non ocupa só 5 metros cuadrados, de todas formas. E a FAEPAC... Sí, vale, pois queda aclarado. Mais preguntas? Sí, teño unha pregunta para ti, Monse. A diferencia entre que o Concello paga retopar a obra ou descontar a Endesa das licencias, que clase de beneficio é
O sea, en vez de pagar, descontámoslle a rotopala, entón, que pasa? Vale menos de 300.000 euros? Non. Digo que non vai a supoñer un adianto dos cartos ou unha disposición inmediata dos cartos por parte do Concello, senón que cando Endesa vai a facer o pago da licencia, se retrotrae esa cantidade do pago da licencia. Esa é a ventaxa, que non hai que pagar, non porque vai a supoñer menos importe ou máis importe, senón que non vai a supoñer un desembolso inmediato de fondos por parte do Concello, senón que a transacción, en todo caso, se levará a cabo no momento en que Endesa teña que facer efectivo o pago da licencia. O sea, non lle pagas ti a Endesa, pero retrotraes a cantidade a cando yo teñas que cobrar. Quere dicir que o Concello sigue perdendo ese... Eu creo que estou sendo bastante clara. Tu faz unha pregunta e eu contestoche. Que beneficio supón? Non supón ningún beneficio de aforro de cantidades. O único beneficio que supón é que o Concello non teña que dispoñer inmediatamente desa cantidade de diñeiro e que non teña que salir directamente das arcas municipais, senón que, cando Endesa teña que facer efectivo o pago da licencia, se retrotraerá a cantidade acordada como pago da rotopala. Mais preguntas? Non quero máis preguntas. Venga, vamos. Pois moi bons días de novo, felicitar o ano a todos que nos vimos aínda e pedirlle que veña cargado de aglomerado por rural e unhas cousas, porque eso xa é o primeiro. Vamos a ver, fai, pois non sei o tempo que fai, pedín para un parque para os xaos que había cerca de uns 50 nenos aí os fines de semana. Non se contestácheme de que parece ser que non estabas enterada de nada, non sei se vos enterastes de algo. Non o recordo. Eu traigo unhas fotos que me mandaron xente de aí. Digo que non o recordo. De que era? Un parque que se pedía para os xaos. Asociación de Beiras do Emo. Asociación de Beiras do Emo. A Asociación de Beiras do Emo non teria nada que ver con os xaos estes. Pero foi unha asociación, sí. Os xaos daqui da Coiña. Sí. Mandaron estas fotos, que aí tedes un cacho, o Concello, eu vexo que está con formigón, me parece. Sí, as antiguas pistas. Que está, ou sea, en moi mal estado, e pedir que se limpe polo menos para que os nenos poidan andar en bicicleta, en patín, poñer algún columpio ali, xa de co outro levadas un pouquiño con un pouco de retraso. Para poñer un parque ali donde as antiguas pistas, claro, aí polo menos, algo onde teñan poder andar, porque está todo coberto de silvas, polos laterales, algo onde poidan andar os nenos nunha bicicleta, nun patín, porque tampouco teñen que vir os nenos do Chao para o parque daqui, desde ali un fin de semana, se queren estar ali os pais con eles, digo eu, vamos. Eso das cousas dos que mandades, que os que mandades son os que tedes a razón. Ou me parece que de veras. Non, está ben, sí que... Despois tamén teño unhas cuantas queixas... Pedir a Asociación de Beira do Eume e, bueno, retomarase, mirarase a ver si efectivamente hai tanto interés en que haxa aí un parque e vai a ter un uso e efectivamente vai a ter como dis tú, 50 nenos polo menos que o van a usar, pois desde logo non será este Concello quen poña maneira de privar os nenos de eso. Cando se xuntan os nenos aí, porque o resto da semana pois irán á escola e non terán tempo, pero... Falaremos outra vez ca Asociación de Veciños. Eu isto debo facer xa 4 ou 6 meses que pedín eu isto aquí. Si hai ese interés por parte dos veciños e das veciñas, hai a posibilidade, mirámoslo. Tamén teño bastantes queixas por as escaleiras do cementerio de San Impadoiros. Parece que están, pero moi peligrosas. Xa, como están as pobres que son pendientes, que aquilo parece que foi para chegar ao ceo, porque aquilo non ten xeito. E, bueno, se cae unha persona por ali abaixo, pois despois saber que se ten as cousas. Totalmente de acordo. É dicir, se fora unha moción, xa aprobamos a por Non, non. Ahora mismo se aprobamos. De moción vamos falar agora. Explico, é certo que esas escaleiras son difíciles, sobre todo para xente maior. Tamén é certo que hai zona de acceso de rampa, digamos,
nos dous laterales, pero a xente por comodidade, porque eso significa dar máis rodeo, pois lóxicamente eso. Entonces, por desgracia, é un sitio onde nos vemos obligados a ir aunque non queira. Demasiado a menudo, moito máis, Claro, efectivamente. claro. Pero bueno, o estamos a mirar, estamos precisamente agora despois do período do Nadal, para ver como podemos rehabilitar aquelas escaleiras, buscar unha maneira, incluso adaptar algún tipo de rampa ou tal. Hai que encargar ese proxecto, pero sí que é un tema, ademais non é que seguro que sí que chegaron queixas, pero porque moitas, nos chegaron moitas, é certo. Incluso a nós tamén, é dicir, en este caso sí que a xente nos fai saber desto, e sí que é un tema que vamos a levar para diante e o antes que se poida, ver como se modifican esas escaleiras e facer un acceso moito máis accesible. Supodo ser mañá que nos veremos. Non che quepa ninguna duda de que é algo que está para facer inminentemente, polo menos o proxecto, vale, de ejecutar a obra o antes que se poida. Ahora vamos falar das mocións. As mocións que aprobamos aquí todos en maioría, pois eu non sei se quedan no caixón, se fai algo con elas, se de cando en cando falamos co que temos que falar para que vaya para diante o tema. Foi en outubro de 2016, aprobamos unha maioría aquí polas carreteras da Diputación, Somede, Freixo e de Beso. A día de hoxe non sabemos absolutamente nada, nin se hai algo para aí, nin se quedou no caixón, nin nada de nada. E iso penso que algo vos corresponde a vosotros, trasladarlle ao presidente da Diputación e polo menos saber no outro pleno a ver en que está isto. Ahora mesmo non che podo decir, pero non che quepa duda de que o presidente da Diputación ten pleno coñecemento de todos os asuntos e con máis importancia e con moita máis prioridade, sin duda, para ele, a nivel personal, os asuntos que teñan relación coas carreteras de As Pontes. Pero, bueno, que ten coñecemento. Non sei en que estado está, pero, sin duda, lle preguntaremos, supoño que estará dentro do plan de... Os conhecimentos non ten nada que ver con No, pero quero dicir, como dices, que lle traslademos ao presidente de Diputación, che digo que non fai falta trasladar, si que che aseguro, e aí sí que che podo asegurar fehacientemente que ten pleno coñecemento da situación das carreteras e Isto foi nos ofertado aos veciños de arriba, pois fai 8 anos ou por aí. Despois na seguinte volveuse nos a ofertar. E home, ahora que se nos teña co caramelo na boca, vai se nos quedar co pau e despois... Pois haberá que preguntareille ao presidente da Diputación como está o que hai previsto ou para cando... Espero que no próximo pleno que se vou presentar... Espero que poder terche unha resposta. Que me teñas unha resposta. E nada máis por hoxe. Mais... Sí, eu teño 3 recos que facer, vos xa falou Escourido, tamén xuntos polas Pontes do tema das deficiencias nos edificios públicos. Eu insisto outra vez co tema, entre outros, das goteras da biblioteca. No pleno anterior, no pleno ordinario, que foi no mes de novembro, a tenente de alcalde dicía non ter constancia das goteras na biblioteca, inda que a Concellería de Cultura dicía que sí que as goteras siguen ali. Si a resposta é, como polo tema do Mercado Vello, que vai haber un concurso de ideas e vai haber unha reforma futura... Bueno, perdón, non sei. Pero non contestes por mí. Non, foi a tua resposta no mes de novembro. Non, pero estás dicindo, se a resposta vai a ser que vai haber un concurso de ideas, non, xa che digo, non me das. Pero creo que é prioritario e urxente amañar as goteras da biblioteca, porque ademais hai nenas e nenos pequenos xogando ali, non é algo seguro, exactamente igual que comentaban antes as compañeiras de Xuntos polas Pontes co tema do Mercado Vello e o que correu nestas datas de vacacións de Nadal. Entonces, o robo primeiro, que amañedes as goteras dos edificios públicos. O robo número 2, que xa houve queixas de, en xeral, máis pais, persoas veciñas do povo, de esa cousa rara que facedes de ter un rei pintado de negro nunha cabalgata. Non sei se antipatía hacia as persoas de raza negra, non quero pensar que non é racismo, pero bueno, que moitas persoas de raza negra que viven nesta vila e non só persoas de raza negra insisten en que non ten lógica manter pois algo así como ter un señor pintado de negro para unha cabalgata de reis. O terceiro robo
ten que ver con algo que xa no anterior pleno ordinario pedimos, e é que revisedes como está o alumeado público no noso concello, porque hai zonas nas que a verdade é que vas paseando a partir das 7 da tarde e non se ve nada, non hai farolas, ou as que están sen funcionamento. A verdade é que... Que sí que son? Home, a ver, deixame rematar a exposición, e despois cando outro día, o día 9 de decembro, inaugurachedes ao alumeado público, da prensa, e dixen, bueno, pois o mellor tamén te pasan a poñer alguna farola máis, pero non, nada máis que era alumeado aquí na praza do Concello. As zonas, pois pode decirche, por exemplo, zonas do Meidelo onde non hai luz, por poñerte zonas nas que sei positivamente que é unha queixa das veciñas e veciños, además, como saberás, non hai beira rúa en todo o tramo, co cal é perigosa a hora de cruzar por esas zonas. Pero luz hai. Bueno, hai pouca luz. O que pasa é que mellor os que a xente que habitualmente non vai a pé, pois non ten constancia destas cousas. Na avenida Vilalba tamén hai deficiencias de luz, algunha farola avería na avenida Habana, é dicir, bueno, por poñervos zonas, pero realmente é algo que vos compete a vos facer esa revisión do alumeado público. Entón, bueno, esas son as esos tres logos que vos fago. En canto ao tema das preguntas, como comentábamos, o tema da demolición do Mercado Vello é que ese é un pouco o motivo polo que non se amañaban as goteiras, para cando, bueno, porque non compensan. Vou non dicir, o mellor non é algo que te dixeras así, pero efectivamente parece que non compensa facer un amaño dunhas goteiras un edificio público porque se vai a derrubar dentro de pouco. Entón, se pregunto, para cando se vai a derrubar o edificio do Mercado Vello? Pois, por aclarar, un segundo só, por aclarar, non me refiero a eso, a mellor me expliquei mal, me refería a que seguramente para ter un espacio, como que falaba Pellón, en óptimas condicións, o lóxico sería facer obras de envergadura, que non íbamos a acometer precisamente porque había ese proxecto para a demolición. Outra cousa é que se dilatara moito máis no tempo o executar a demolición ou non ter un espacio alternativo, pois lóxicamente se é solo tratar de amañar dunha maneira provisional o feito das goteiras, pois que habería que facelo. Respecto de cando se vai a proceder á demolición, Ale? Sí, na mesma línea que o campo de agua artificial, está dentro do mesmo lote das obras do pós-2017, pendiente de eso, como dixen antes, mesa de contratación para a súa adjudicación, firma de contrato e comenzo de execución. Esperemos que principios de febrero este executamos. Cando veis a luz do Meidelo, que dis? Que non hai luces ou que non as que hai? Bueno, non chega a luz que hai ali, ademais, insisto que hai tramos onde non hai beira a rúa, é perigoso, ademais hai unha zona na que pastea moita xente maior, máis con cativos, incrementar o número de farolas. E as que hai en outras zonas, pois estar ao tanto de que estén en condicións, porque moitas veces sí que hai farolas, pero non están abriadas, non funcionan. Pero dime cales, dime cales. Pero, a ver, eu solamente si penso que digas cales, para comunicarlo, non te preocupes, amiga, para seguinte pleno vou extraer. Habrá que pode ser que algunha farola en un momento determinado se estropee ou haxa algún problema, pois ao mellor simplemente que se funde o non. Pero, bueno, respecto dos horarios, xa é outra cuestión. Ao mellor non significa que non funcionen as farolas ou que estén estropeadas, sino que o reloj, a programación que teñen para de espacio, de tempo sobre o que hai alumbrado, pois ao mellor hai que regular algún tamén, non o sei, pero bueno, en calquer caso sí que me parece boa idea dar unha revisión a todo, e se hai algún problema, eu si agradecería aos veciños que se hai algún tipo de deficiencia dese tipo. Outra cousa é isto que me planteas, bueno, creemos que non hai suficiente capacidade lumínica nesa zona, que habría que incrementar o número de farolas. Bueno, pois eso se ve, pero eu repito, si que agradecería a calquer veciño de calquer zona, si ten problemas, pois oye, unha farola que está estropeada ou que bota 2 días que non funciona, ou que ve que hai unha zona pola que entra en funcionamento o alumbrado demasiado tarde porque ao mellor hai algún problema co relojes de programación, bueno, en fin, que o comuniquen, por favor, ao servicio, e bueno, se acomete pois a revisión e a reparación por parte dos servicios eléctricos do Concello antes posible.
Sí, a segunda última pregunta pola miña parte. Dende o mes de febreiro do ano pasado, 2017, cando foi o tema do bacharelato no Castro da Uz e despois co tema do Monte Caxado, aquí en distintas mociones que presentaronnos nos e que foron aprobadas no pleno, falase de que ibades a manter unha serie de conversas que a Consellería de Educación para aumentar a oferta educativa e para ver cal era, bueno, pois, a idea que tiñan eles dunha reorganización educativa na nosa vila. Quero saber como están estas conversas, se falou, que saben do tema. Estuvimos en conversas desde todos os acontecementos últimos que houve conversas nese sentido, tanto coa edición de Casa da Luz como posibles alternativas que estamos barajando de novos ciclos, xa sea de presencia física como de FP dual. Nese tema estamos traballando, esperemos que próximamente concretar algo máis. Eu esperei o meu turno, entonces vou facer ahora as preguntas, ainda que en algún caso vou volver sobre temas xa tratados. Preguntouse antes polo tema do novo acceso. A alcaldesa comentou que se iba a pechar, a previsión que tiña, esa resposta, a información que tiña desde onte, era que se iba a pechar o actual acceso no mes de febreiro e que do novo acceso non había moita máis información. Bueno, eu trasladar en todo caso que os orzamentos da Xunta aprobados para o 2018 sabedes que é a Xunta quen vai executar esa obra, pois trasladarvos que figuran 500.000 euros para ese novo acceso, o cal estamos en condicións de poder afirmar que no 2018 non vai haber novo acceso. É dicir, que se nos vai a cortar o acceso actual no mes que ven e que no 2018 non vamos a ter o novo acceso. A parte fundamental lévase para 2019 e para 2020, co cal tamén estamos en condicións de poder afirmar que hasta o 2020, como mínimo hasta o 2020, non vai haber novo acceso. Sabedes tamén que se asinou un convenio entre a Xunta e Endesa para a execución desa estrada, co cal o Concello terá información, pero non tomou parte nela. Pois nos entendemos tamén que hai dous problemas: un, pois a demora na execución, e outro fundamental é a perda de ingresos tamén. Se nos entendemos, a Xunta non se lle vai a poder aplicar ningún tipo fiscal por a execución desa estrada. Eu, en todo caso, aquí facer un rogo para que o Goberno Municipal se interese diante das dúas partes, Endesa e Xunta, deste tema, e se preocupe tamén de saber como está a relación do proxecto, porque en realidade o que nós tivemos acceso, que se informou públicamente, é do proxecto de trazada, pero que non hai un proxecto de execución todavía. Claro, se non hai proxecto de execución, dificilmente vai haber execución. Co calo do 2020 igual nos quedamos cortos. Ese sería un rogo e trasladar información tamén para os veciños que poidan estar escoitando o pleno. Teño que volver novamente sobre o tema da rotopala, sinto moito, xa é a terceira ocasión, xa pode cansar un pouco, pero nós tamén temos algo que decir aí. Podíamos preguntar se tedes previsto xa que non vai a conducir, porque, evidentemente, o que nos preocupa a nós é se iso vai a ser a ubicación definitiva e cal vai a ser o uso que se vai dar a esa rotopala tamén. A respecto do que foi o procedimento de adquisición e das justificacións que acabades de dar, nós todavía nos preocupa bastante máis e nos entran máis contradiccións. Decir que houve unha negativa por parte de Endesa a incluir no convenio a cesión da rotopala valorada por unha entidade tasadora de Madrid en 300.000 euros, cando o convenio asignado con Endesa supuxo, según a valoración do propio Concello, ingresos patrimoniais por 75 millóns de euros. Custa un pouco entenderlo. Que Endesa non se queira desfacer de algo que lle vai a costar 250.000 euros, o que iba a ingresar
250.000 euros e resulta que se desfaiga de 75 millóns de euros. É un pouco chocante. Aclaracións teredes para ello. Preguntar tamén a respecto do tema da rotopala. Falades que consultaxedes con expertos para o tema da conservación, mantemento, seguridade e demais. Preguntar se algún desos expertos foi o que fixo o informe sobre o estado actual da rotopala, que, según figura no convenio, está feito. O Concello é sabedor e conocedor da situación, por tanto, se é sabedor e conocedor, será porque hai algún informe previo. E outra pregunta respecto a rotopala tamén é se non era posible que a tasación, a valoración, tal como está feita, a fixera algún técnico municipal. Non, en teoría, vamos, en principio non era posible que a fixera un técnico municipal, entre outras cosas, porque tiña que ser unha empresa de tasación homologada, para que tuvera, bueno, que fora algo totalmente independiente para que se soubera exactamente cal era a tasación deso. Entre outras cousas, porque polas características precisamente da máquina, non? É unha máquina que non é un obxecto calquera, sino ten unhas características moi específicas. Entón, por iso se optou para que o fixera alguén especializado en tasacións e alguén que puidera ter toda a información sobre as características da máquina en cuestión e demais. Bueno, a ver, hasta onde eu chego, os meus compañeros tamén o puideron ver, entendo que xuntos tamén o puido ver, o propio expediente que ten o Concello figura unha empresa de tasación en Rúa Príncipe, creo que é, en Madrid, e que di que ela non é unha entidade especializada en ese tipo de tasacións, que é o que se adican fundamentalmente a tasar edificios, vivendas, non? Bens inmobles, di, pero que, non obstante, que a información que se lle suministra, e a información que se lle suministra é, pois podemos decir, o libro de instruccións da rotopala, é dicir, canto aceiro ten, que é o que lle interesa nada máis, e vendo o precio do mercado do aceiro, que se consulta na web, non ten por que ser unha entidade de tasación, calquera o pode consultar. Por certo, un precio que fixades en xuño, aínda que a adquisición se fai no mes de decembro. Hai variacións, non sei se positivas ou negativas, pero hai variacións. Con eso, o único que fai é unha multiplicación, nada máis. Eu creo que unha entidade especializada non é, porque a propia empresa o admite no seu informe, e esa operación, con esa información, podía facer calquera técnico municipal. Vale, cal é a pregunta? Pois é o que che estou dicindo. Por que na fixo un técnico municipal? Pois eu estou che dicindo que a fixo unha empresa por esas circunstancias. De aquí non se trataba solo de ver se a máquina funcionaba ou non funcionaba, non era o caso. Era unha máquina unhas características especiais e que estaba previsto o seu achatarramento. Pois había que valorar eso e se optou por rapidez e por eso, porque consideraban que tiña que ser unha empresa homologada para o expediente, que non houbera ningún tipo de dificultad. Como sabes, ademais, hai que cubrir nese expediente, explicar por que se compra a máquina con unha memoria explicativa e por que ese elemento, pois porque ten unhas peculiaridades especiales e unhas circunstancias especiales. Unha pregunta logo, cantas tasacións de rotopalas fixo esa empresa especializada? Non o sei, Kiko, non o sei. Outra pregunta. Os técnicos municipais tampouco. Da mesma forma que a fixo esa empresa, calquera. Bueno, sea a túa opinión, en calquer caso, justificada e argumentada. En calquer caso, corrijoche tamén, non é unha empresa de Madrid, é unha empresa de Coruña que seguramente ten sede en Madrid. Pero aparte deso, é unha empresa que me podes decir por que se optou por esa empresa e non por outra, pois é unha empresa de recoñecido prestixio e que fai tasacións innumerables, bueno, sin máis, unha empresa de tasación homologada que podía facer unha tasación
en condicións desa máquina. A pregunta era o uso que se lle vai dar a esa máquina e se a actual ubicación vai a ser a definitiva. Sí, a actual ubicación desa máquina vai a ser a definitiva, vai a estar nese terreo, non a vamos a conducir, non. Pero vai a ser esa a súa ubicación e o seu uso, como non a vamos a conducir, non se vai a usar, máis alá do que que este aí exposta para vela, para visitala, e nada máis. Mais algo do museístico non temos. Vale, en algún momento entonces nas negociacións estuvo incluída a Rotopala no convenio? Non, nunca estuvo incluída a Rotopala no convenio. Sí que se falou en distintas reunións de intentar que Endesa cedera esa Rotopala, Endesa non estaba pola labor de ceder esa Rotopala, nin siquiera entraba a ese tipo de negociación. Vale, pero decir, cando estuveches negociando o convenio que, según as vosas estimacións, ten un ingreso patrimonial para o Concello de 75 millóns de euros, estivo en algún momento nesas negociacións en riba da mesa que se incluíra a Rotopala, que ten un valor de 300.000 euros con IVA incluído? Non entendo que se estuvo incluída, xa te contestei, a Rotopala non estuvo nunca incluída nas negociacións, digo, cando negociaches o convenio, dentro das solicitudes que facía o Concello, aparecía a Rotopala. En algunha ocasión, sobre todo ao principio, cando Endesa estaba fai anos, cando Endesa puxo de manifesto que iba a vender as Rotopalas, en aquel momento non recordo en que ano era, pero que intentou a venta desa maquinaria a outros países, xa o Concello dixo que o lógico sería que unha desas Rotopalas quedara para patrimonio de As Pontes. En aquel momento Endesa xa puxo de manifesto que non, que a súa intención era vendela fora. Como sabes, despois eso non se levou a cabo e finalmente Endesa puxo de manifesto que a intención era achatarrala, que de feito xa as tiña vendidas para chatarra, que eso tiña un beneficio, lóxicamente, desa chatarra, e que non entraba a negociar a posibilidade de doar esa Rotopala. E plantexaches algún momento, durante as negociacións do convenio, que figurara algunha cantidade económica análoga ao que podría costar a Rotopala despois ao Concello? Non, creo recordar que non se falou nada deso, pero cal é o planteamento? Que queres saber? Claro, se a ti non quere que incluyas a Rotopala, porque Endesa non quere desfacerse dela, podes incluir unha cantidade económica que compense o que vas a pagar agora. Vale, sí, pode ser. Sería unha opción. Sería. O que estou preguntando é se a manexaches. Non, o que manexamos foi a cesión do suelo e a cesión de outros moitos activos, como che decía, como pode ser de elementos para o futuro Museo da Minería, como pode ser o carro portacables, como pode ser a outra Rotopala pequeniña que estaba indo para o Tesouro, e moitas pezas museísticas, tanto dos departamentos de topografía, como dos distintos departamentos técnicos de Endesa, que forman parte un pouco de todo o que foi a historia extractiva de Linito das Pontes, e que, son elementos que queríamos recuperar, planos, en fin, moitísima documentación, que queríamos que eso sí que se tratou. Vimos de discutir, realmente, unha moción onde se pon en evidencia que Endesa non está cumplindo coas súas obrigas a respecto do Concello, urbanísticas e fiscais. Ese argumento manexouse en algún momento tamén na negociación para adquirir a Rotopala? Non, como? É que non sei a onde queres chegar. Me preguntas se negociou que? Algún tipo de negociación fiscal con Endesa? Mira, onde quero chegar non sei que me expliques cal é a posición de forza que pode ter o Concello cando negocia con Endesa. Cal é a posición que leva o Concello cando negocia con Endesa? Que é o que lle pon en riba o Concello a Endesa para chegar a acordos na negociación? Pois,
o Concello, cando negocia algo, o Concello vai con unha idea clara, con unha intención clara, non? E baixo esa responsabilidade do que pretende conseguir, pois como en calquera outra negociación, o Concello, lóxicamente, lle pon de manifesto a Endesa cales son as súas condicións, e Endesa, neste caso, pon cales son as súas, así de claro, como en calquera outra negociación. Cal é a postura de forza do Concello? Pois as que ten e as que legalmente, polas que legalmente está amparado, as condicións que ten unha administración pública como é o Concello das Pontes. A máis de calquera outra postura ou situación na que temos que poñerlle de manifesto a Endesa cales son tamén as responsabilidades de Endesa para co pobo das Pontes, que así se lle manifestaron en máis dunha ocasión. Pero cada cousa ten a súa situación concreta e cada cousa ou cada cuestión ten a súa negociación concreta. Non che podo contestar a ese tipo de pregunta. Xa me imagino que non podes contestar. Non, é que non hai. Cal é a posición de Forza? Pois as que de Forza, pois lóxicamente as que lle atribúe como administración pública, sabes? E aquelas as que o ampara a lei, e aquelas outras de carácter moito máis social, probablemente, de cara a poñerlle de manifesto Endesa aqueles compromisos que pode ter co Concello das Pontes, aquelas deudas que pode ter co Concello das Pontes, e cando digo Concello das Pontes me refiro de todos, con todos os veciños e veciñas das Pontes, e aquela responsabilidade social que Endesa debe de ter para co pobo das Pontes polos anos que leva de implantación neste municipio e por todo o beneficio que obtuvo dos veciños e veciñas das Pontes e do pobo das Pontes. Pero esas son, dependendo das circunstancias e dependendo dos casos, dependendo das cuestións que se plantexen e das negociacións que haxa que levar a cabo. Senón, dime tú cales eran as que poñías tú encima da mesa cando negociabas con Endesa. Claro, porque ao mellor aquí, se volvemos ao tema da rotopala, aquí o que se fai é mercar un elemento que nos consideramos que non debe desaparecer da nosa geografía, en este caso, que non debe desaparecer como patrimonio industrial de As Pontes, que forma parte da nosa historia e que queremos conservalo. O que hai é unha transacción de compra-venta única e exclusivamente de Endesa, porque Endesa se nega a ceder ese elemento. Negociase con Endesa, entonces, o Concello ten claro que quere levar a cabo a compra e que non quere que eso desaparezca. E se fai con un contrato totalmente transparente, con unha tasación, un valor que en todo caso se considera como valor de achatarramento. Creemos que é un valor lóxico, así o manifesta a tasación, e chegamos a ese acordo totalmente transparente. Non se negocia nada máis, nin se lle condonan impuestos a Endesa, nin se lle perdonan, nin se fai ningún tipo de acordo nin convenio fiscal ilegal. É un convenio, un contrato de compra-venta que é o único, o que lle explicaba antes a Pellón, o único que se fai é chegar ao acordo de que o Concello non desembolsará nin un solo céntimo de euro hasta o momento en que Endesa teña que facer efectivo o pago da licencia e, polo tanto, se retrotraerá a cantidade estipulada na tasación. Kiko, de todas formas, o que dicías ti, se miras o precio do aceite o que pesa esa, o outro, se algunha corporación nova ven e quere vender, gana 100.000 euros inmediatamente. Iso é verdade, Non, gana máis, que probablemente... Primeiro, en que te baseas para eso? Que dices entonces que o precio do aceiro vai a seguir subindo, non? Non sei. Sí. Bueno, pois eu convídote a que mires como foi o precio do aceiro, o precio do aceiro, desde que empezaches a falar de comprar a rotopala hasta hoxe. Mira, porque é público, hai unha web onde podes mirar. Ou poderíase preguntar a Endesa por canto foi vendendo cada un delas. Porque eu digoche douche información, se vos interesa, que algunha desas rotopalas para a chatarra foi máis barata do que estades pagando vos por ela. Foi máis barata. Pero faltabanlle pezas. Sí, faltabanlle pezas que... Claro, colliche desa mellor. No, faltaban pezas, claro que sí, que se mellor. Pero bueno, a marxen deso, volvemos
o mismo, había outros que, como me vendo lles faltaba o carro, por exemplo. Pero non me poñas tampouco de exemplo, pero é que dá igual, é dicir, me estás poñendo de exemplo o tema do precio do aceiro, pero que o precio do aceiro é sumamente fluctuante. Foi tonito. Bueno, pero quero decir que estos días baixou, pero que non eso, pero o que sí está claro é que aínda no peor dos casos, que non é un tema que contemplemos, nin unha cuestión que eu poña ahora de manifesto como algo a contemplar no futuro, pero pode darse, non? Que no suposto de que este Concello o día de mañá quixera vender esa máquina para achatarramento, o valor polas toneladas, o valor de mercado sería moitísimo máis alto do que, por lo menos, 100.000 euros máis do que agora mismo está pagando o Concello. Bueno, eu agradezo esa aclaración e só espero que me pasen unha copia do Pleno e que teña esa argumentación grabada e guardada para tempo. Recordamos tamén... A copia do Pleno tela. Pido, pero recordamos tamén que noutras situacións, en Francia, concretamente en Cap de Cuber, cando viñeron aquí a dar a charla, explicaron cal foi a súa experiencia con unha rotopala. Explicaron claramente, non? Eles tamén a quixeron vender no seu momento, por todos os problemas que lle estaba dando, pero non tuveron comprador. O que tuveron que facer foi petardeala e metela no fondo do lago. E iso viñeron a explicar aquí os de Cap de Cuber. Non é un argumentario do BNG, é o que viñeron a explicar aquí a xente que desenvolveu un proxecto de unha forma moi distinta ao que se pretende facer aquí, non? Outro dato tamén, falando isto e para rematar xa coa rotopala, que a nós, por menos, xa nos empeza a cansar tamén, non? Xa veremos. Pero falaban antes xuntos de implicar a Endesa. E claro, Endesa, ahora é Enel, é complicado e todo demais. Este grupo municipal ten entregado múltiples propostas para falar de todo o desenvolvemento de Lago e Escombreira. Fixemos moitas. E nunha delas chegamos a un acordo aprobado por unanimidade en este pleno. Eu convídevos a que revisedes ese acordo plenario e vixades o que estades facendo con ele. Convídevos a que o recollades novamente, vale? Analicedes e despois, se queredes, para o próximo pleno ordinario volvemos a falar da rotopala e comentamos a ver o que hai, non? Vemos un pouco a colación do que decía o meu compañeiro sobre o tema de que pasa cas mocións que se aproban aquí. Eso deberíase ter en conta tamén en este tema. Sobre acerca dos convenios que firmou o Concello, o BNG, na época de BNG, están, nos publicámonos, toda a xente ten acceso a eles e cada un terá a súa opinión. Non vou entrar a valoralos. Sí. Cal é a pregunta? A ver. Non, a pregunta non, foi unha contestación que me diches ti e a miña opinión. Vale, pero... Ahora vou a seguir con preguntas. Vale. Preguntas. Un robo, máis que unha pregunta, un robo. Antes, Toni, o concelleiro, de Facenda, díxonos que as 3 preguntas que fixemos por escrito, que as agradecía, ademais, que por escrito, pero que as entregamos con pouco plazo, que nos iba a contestar tamén por escrito, non? Bueno, facerlle un robo de esa contestación que seña máis rápida, que non tarde tanto, como a que nos debes de novembro de 2016. Novembro de 2016, donde preguntamos precisamente polas licencias de obra destas obras de Endesa. Novembro de 2016. En ese momento, como non lle deu tempo aos técnicos de informar, non puideches informar e comprometíchese a mandalas por escrito. Novembro de 2016. O rogo que estas cheguen un pouco antes. Falando tamén de outro asunto xa de plenos anteriores, no anterior xusto, que aprobamos o POS, pois había unha obra pola que preguntamos nós, que era a obra do Río Amañón. Preguntamos, porque nos chamaba moito a atención, si se contara cos veciños, e evidentemente a contestación foi que sí, que se contara con todos cos veciños, non con todos, evidentemente, pero que sí se falara cos veciños. Bueno, nós facemos un robo, e é que se fale con todos os veciños. É dicir, que se xa quen de convocar unha reunión ali na zona, seguro que alguén nos pode deixar ao local, para que os veciños conocen o proxecto, valoren o proxecto e vos den tamén a súa opinión. Este grupo municipal, a Rúa Narón,
Este grupo municipal teno feito xa con algúns dos veciños que hai por ali e podemos decir que hai, bueno, pois, cando menos disconformidade acerca da proposta que se fai. Recordamos que estamos falando dunha estrada de 12 metros que pasa a 4, sentido único. Dunha estrada onde habitualmente, e de mala maneira pode ser, hai en torno a 30 e pico coches aparcados, a 17 plazas de aparcamento. Eu pedirvos eso, o rogo de que faigades unha reunión con todos os veciños e que expliquedes ali cal é o proxecto. Eu se isto vai a quedar grabado, quero que conste que a rotopala, o precio actual do aceiro especial de terra que este, vale 500.000 euros. Bueno, respecto do robo que faz da Rúa Narón, sí que se, bueno, xa che comentei no outro pleno que se falou con veciños, non sei se efectivamente con todos ou quedou algún, non sei, pero sí que se falou con moitos dos veciños da rúa e, bueno, se fará unha xuntanza como xa se fixo en outras ocasións cando hai un proxecto deste tipo, unha vez que hai o proxecto, pois para acordar determinados aspectos cos propios veciños residentes en esa rúa, así que non hai ningún problema. Unha puntualización, residentes porque teñan negocios tamén. Sí, claro, me refiero veciños que residen aí ou que teñen algún tipo de actividade nesa calle que somos directamente afectados, non? Mais? Sí, outro robo tamén. O noso grupo municipal xa fixera unha petición en pleno despois de que tivera desfeita a rotonda de Avenida de Galicia e do éxito da rotonda, nos trasladábamos tamén a petición que se nos fixera e que nos compartíamos, partillábamos nela, de facer unha rotonda no cruce do cementerio das Campeiras ca rúas que están ali. Parece ser que debe de haber un malentendido e a que fixeches foi a rotonda un pouco máis arriba, no Grixeu. A que diste vais a facer, Bueno, pero a da arriba estaba a dar moitos problemas, sobre todo de seguridade, por o tema dos... Que quede claro que a petición que fixo este grupo municipal foi a outra rotonda. Este grupo municipal non pideu nunca a rotonda do Grixeu. Quede claro, digo, cada un ca súa responsabilidade. Este grupo municipal ten previsto facer esa rotonda, xa hai tempo que está previsto, e se optou por facer primeiro esta porque estaba a causar moitos problemas de seguridade de tráfico ali, polo tanto, polo tránsito que hai hacia os institutos aquela zona, non? Pero sí que se vai a levar a cabo a rotonda de abaixo onde o cementerio. Outro robo sería tamén que cando se pasen as xustificacións de gastos de desplazamento por algunha actividade política, por algunha xestión que tiverades que facer en outro lado, pois que cando menos puxerades o motivo. Quero dicir, aparecen gastos de viaxe que din pois Santiago, Coruña e tal, naide di que non vaiades a Santiago, Coruña en actividade municipal, pero si nos gustaría, palo menos, que figurara se fuchedes a unha reunión de urbanismo ou se fuches á Diputación da Coruña, o que seña, porque a nós tamén nos dá argumentos para despois poder preguntar sobre esas xestións. Eso non está sendo así, entonces pedilo. En algún caso sí, pero non é xenérico, un caso que eu recordo, nada máis. Entonces, facer a solicitude, o rogo, de que cando se ponen as indemnizacións por desplazamento e se di a que sitio se foi, se pone tamén un motivo, se é posible. Non sei, a mellor é ao revés, o mellor normalmente se pon, habitualmente se pon, en algún caso, a mellor por despiste ou por tal, pois non se puxo, pero creo que a norma general é precisamente que se poña xuntanza tal ou reunión tal. Pode haber algún caso concreto, pode ser, pero normalmente é máis. Normalmente, a hora de facer, incluso de pasar os gastos por algún desplazamento ou tal, normalmente se recurre á axenda do concellal en cuestión para ver que tiña ese día en agenda tal, e polo tanto se recolle. Pero bueno, pode ser que en algún caso... Si sabes que nós temos acceso directo aos decretos, os que se dá conta no pleno e demais. E en esos decretos aparece o decreto de indemnización, e aí aparece o sitio a donde vades.
pero non aparece nada máis. Eu non nego, non estou negando que cando xustificades eso, poñades o porqué, pero entonces... pensei que correcto, decías... sí, pero a ver, entendámonos. Se eu vexo o decreto e teño que pedir que me deixedes ver a xustificación para ver o que estivechedes facendo, pois pásame como novembro de 2016. Cando nos teñamos acceso a esa documentación, xa choveu. Kiko, aclarado, pensei que te referías a que non se poñía, por eso digo que por norma xeral se pon sempre, pero que podía ser en todo caso que en algún caso concreto que houbera un despiste que non se levara a cabo. Pero tú refiste ao decreto que conste no decreto. Vale. Aclarado, máis. Sí, tiñamos un tema da minería, pero bueno, tuvimos mala sorte, foise Ana. Non sei se vos podedes informar algo, porque por decretos, si nos consta que se aprobou unha factura para pagar a unha xencia de viaxes un desplazamento que falaba da minería, dunha reunión na minería ou algo así, non? Entón, bueno, pues parece ser que hubo unha reunión polo tema da minería e gustaríanos ter información, porque sabedes que é un tema que nos preocupa moito, moito. Pois non che podo contestar. O sinto que, bueno, che contesta Ana ou que che diga, pero bueno, non fai falta esperar a pleno, que che conteste en calquer momento e lle faz a pregunta directamente e... Ben. Teño sorte, está o concelleiro, e quería preguntar tamén, se é posible, ter información, agora, verbal, oral, sobre cal é o estado de tramitación dos expedientes de reposición da legalidade urbanística. Concretamente de dos, o a tiro fixo, non? O que afecta ao concelleiro de obras e o que afecta a esa rúa pola que non pasas nunca, que Vicente Risco, creo que se chama, non? A estrada a que fai esquina con a Avenida de Galicia. Pois imagino que estarán en trámite, pechados, penso que non hai ningún dos dous, no que afecta nun caso, me parece que faltaba se requiría unha serie de documentación ou informes do estado do interior da vivenda, garantizando que se cumplen unha serie de parámetros, non sei se están entregados ou non, sei que se pediron, imagino que unha vez que se entreguen os informes correspondientes, o fin de obra, no caso do cambio da cuberta, unha arquitecta de Madrid directamente contratada por Endesa, tamén ten que meter o fin de obra, e, bueno, unha vez que metan esa documentación que foi requerida por escrito, pois irá ao seguinte paso, informar ao arquitecto e dirá o que ten que dicir. E no outro caso me consta que está en curso. Sei que se pediron unha serie de informes complementarios, se pideu o informe a asesoría jurídica propia, non sei se va a pedir tamén algún informe externo para complementar, digamos, a toma de decisión, pero quero dicir, a decisión vai se tomar en función do que se informe e se concluirá ou se seguirán dando os pasos que hai que dar. En ningún caso van a quedar nin parados nin inconclusos. En relación con algo parecido tamén, fixéramos nós unha petición sobre elaborar unha ordenanza, cando menos fiscal, reguladora, do tema da publicidade. Non vemos que haixa nada por aí, pero si nos preocupa a situación do valado publicitario. Dos outros, xa non digo nada, porque levase facendo publicidade e non se cobra por eles, non? Pero o que hai xusto no casco urbano, no centro do casco urbano, que a última pregunta que fixemos se nos dixo que estabas intentando contactar con propietarios ou esperando información dos propietarios. Sí, os requerimentos están cursados a propiedade derivou unha empresa e sei que firmei documentación nese sentido de requerir, bueno, a empresa estupendo, pero a propiedade é a responsable do tema, e sei que hai un intercambio, quero dicir, son expedientes que están en curso, que cada vez que un fai unha notificación e sabes que vai con a acuse de recibo, hai que esperar non sei cantas veces, despois hai que volver, se non firma o acuse, hai que volver a enviar, e son expedientes que, bueno, que levan o seu tempo e son de tramitación lenta, pero en ningún caso están parados e seguimos en riba deles, porque evidentemente se o valado non pode estar aí, non vai estar. E en canto a ordenanza non é de publicidade digamos, os valados non é algo que nos olvidemos, hai recopilaronse ordenanzas de varios concellos e agora hai que facer unha especie de integración con facer unha que nos seña útil para aquí, non está esquecida. Ir aquí, o que quero tranquilizar aos veciños, que ningún expediente que se inicia queda parado, queda debaixo de... Sei que son expedientes de tramitación lenta, pero todos e cada un dos expedientes que se inician se conclúen.
Mira, unha cuestión tamén, non sei se é para Lena ou para ti, igual, estás elaborando a relación de postos de traballo no Concello? Sí. Sí? E podemos ter, como grupos de oposición, alguna información sobre ela, non agora aquí no pleno, senón, se te saben convocar unha comisión para poder saber como se está elaborando, quen está elaborando, cales son os criterios, non sei, poder ter algún tipo de información que creo que nos corresponde ter. Sin problema. E para rematar xa, un comentario xenérico e tamén un robo, non? Vistos os decretos que foron o que se dieron conta aquí no pleno hoxe, que son os últimos do ano, vemos que hai moito decreto de facturas, moito, entendemos que é aquelo de apurar para que entren e non facer reconocementos extrajudiciais e todo eso, pero tamén vemos que despois hai moita rectificación, corrección de erros e demais. Danos a impresión, por menos collendo todo o volume de decretos que hai, de que ese final de ano ten que ser bestial para os propios técnicos do Concello. Eso por un lado, tamén dá unha visión de certo caos na xestión municipal política, me refiro, porque, por exemplo, vemos que hai obras que se contratan por 60.000 euros, se aproba o proxecto, se executan e despois chegan facturas por valor de 30.000 euros nesa mesma obra, fora da obra. Bueno, eu creo que iso, cando menos, é unha falta de previsión de quen aproba o proxecto e que nos saca, non? Facer a obra do parque municipal, contratala por 60.000 euros e despois darse conta de que fai falta céspede artificial, que fan falta elementos decorativos ou que fan falta farolas, home, choca un pouco. Non sei que ponía o decreto, non sei que ponía o proxecto. Por certo, un proxecto que quen leva a dirección de obra ou que levou a dirección de obra, según os técnicos municipais, pois cobra por enriba do habitual das direccións de obras. Cobra por enriba. Eso aparece directamente no decreto. Bueno, poderíamos entrar en moitos aspectos desos decretos, pero nós o que pediríamos, se é que é posible, que entendemos que sí, é que non só a final de ano, senón durante todo o ano, alguén máis que o concelleiro, algún técnico, dira tamén o visto e prace a esas facturas, no sentido de que hai unha comprobación de que se executan esos traballos. Non estamos dicindo que o concelleiro non comprobe eso, pero a nos gustaríanos que o fixera, pues, como decía antes Monse, acerca da entidade que fixo a tasación, alguén imparcial, unha terceira parte, alguén reconocido, que creo que non se fai hasta onde nos chegamos. Entonces, home, non estamos desconfiando de que os traballos que se facturan se executen, pero que hai cousas que chaman moito a atención, moito. Hai, non sei, no parque móvil, que xa tedes manifestado moitas veces, que hai dificultades aí co tema do parque móvil, que hai que renovalo e demais, pero que a final de ano entraron facturas e algún dos vehículos deberon de estar moito tempo no taller. E algúns con reparacións grandes, de hasta 11.000 euros, e por aí adiante, non? Sí, pero é que sale de aí e aparecen outros talleres que tamén presentan facturas do mismo vehículo, non? Ou algún taller que presenta facturas do mismo vehículo registradas cando menos todas no mismo día. Non sei se son traballos que tiñan acumulados de outro ano. Quero dicir, que nos vemos certo caos por aí, e que se nos gustaría que se puxiese, lóxicamente, algo de orden. Algo de orden e credibilidade tamén no que se nos pon, porque xa digo, quen se dedica a mirar esos decretos xurden moitísimas dúbidas acerca, cando menos, desa afirmación predilecta de Toni, dicindo que sodes os millores do mundo mundial en xestión económica nos concellos. Hai certas dúbidas que podríamos discutir en outro momento. Só por facer un matiz ao que acabas de comentar con respecto a fiscalización de cada unha das facturas, que non quepa duda de que todas as facturas presentadas son por traballos realizados ou servicios prestados, pero a colación do que ti acabas de dicir xa non é só a conformidade do concellal correspondente, sino que ora para este ano que vai empezar, e así non o trasladou a interventora por unha lei que non se sei concretar cal é, concretamente, non se sei dicir que lei hai, creo que vai ser o 80% este ano e o 100% das facturas do ano seguinte, a partir do seguinte, van ter que levar a conformidade dun técnico municipal, é dicir, non só do concelleiro, o cual pareceme perfecto, non poño en duda para nada, e xa se viña facendo de feito en bastantes das facturas que hai.
e así me consta, de que hai a doble firma unha do técnico e outra do Concello. Non sei, eu podo dicir que cando temos acceso a algunas facturas que pedimos, que sabedes que de Pascuas en Ramos, as facturas xa están moi desfasadas, evidentemente, e a veces temos acceso, temos que volver a pedir acceso aos albaráns, porque curiosamente dásenos acceso ás facturas e despois temos que pedir acceso aos albaráns, non? Bueno, de todo isto, pues, unha factura que é de 2017, pues igual a vemos no 2020, se hai sorte, non? Ese xa non será o caso, non? Pero bueno, e é certo que en algún dos albaráns sí que aparece a sinatura, o que aparece a sinatura de algún técnico municipal, non? Bueno, non digo que non, pero nós o que pedimos é que se faiga tamén en todos os traballos, non só nunha parte, non? O resto de algunhas facturas concretas, máis que comentalas nun pleno, se hai alguna vez algunha comisión, si nos gustaría preguntar por elas, porque creo que necesitan explicación. Nada máis. Bueno, pois veña. Moitas gracias a todos.